Coñeces algún caso dun videoxogo no que a traducción se fixese máis coñecida incluso que a versión original? Pois este foi o caso de 999, un xogo que pese a ser unha novela visual a principios de século, triunfou máis no mercado estadounidense que no xaponés, algo extrañísimo para ese xénero. O que axudou a comercializar a versión norteamericana foi a incrível traducción que realizou Axis Games, onde destacou un popular meme. Veredes, nunha mini ocasión de comedia que hai durante o xogo pregúntasenos que vemos nun cadro. E unha das opcións que se nos dá nesta versión traducida é Funjarimpa? What about you, Junpei? Does it look like anything to you? I guess it looks like... a Funjarimpa. See? I mean, this totally looks like one. And here, and here. What the hell is a Funjarimpa? Esta é unha brincadeira que incluíron no xogo e resultou ser tan popular que incluso chegou a aparecer nas futuras versións xaponesas, creando así un caso anómalo no que a versión traducida influenciou a versión original. Por se vos lo preguntaba de eso, que se tiña que ver aquí era un can.